Pontevedra acollerá o vindeiro 18 de outubro o primeiro evento deportivo en ruta de Galicia e o primeiro medio maratón que se celebra en España tras o inicio da pandemia. A cidade do Lérez converterase así, unha vez máis, nun referente na organización de eventos deportivos. Poder hacer con todas las garantías de seguridad una prueba en ruta, la primera media maratón de España, hacerlo en Pontevedra, que todavía está en restricciones, yo creo que tiene un mérito extraordinario. Dende o Concello de Pontevedra vimos aplicando, sobre todo, o principio da prudencia á hora de facer calquer tipo de actividade física. Pero ser prudente, evidentemente, non significa quedarse tumbado no sofá. Ser prudente significa adoptar todas aquelas medidas necesarias para que se podan seguir realizando actividade física, aínda que sexa máis restrinxida, aínda que sexa máis limitada. O medio maratón celebrarase en Pontevedra con estritas medidas de seguridade. A primeira, a saída, que se levará a cabo de maneira escalonada. Se sale cada dos personas cada 20 segundos, de los cuales a lo largo del recorrido intentamos que no se masifique el propio circuito de gente y que a la hora de que si hay algún tipo de adelantamiento que se puedan principalmente llevar a cabo las medidas de seguridad que implantamos, que son 2 metros por un lateral o 10 metros de corredor de adelante atrás. Ademais de adiantar a horas 9 da mañá co obxectivo de evitar aglomeracións na cidade, a organización deste evento decidiu mudar tamén o circuito. O medio maratón desenvolverase no entorno da Illa das Esculturas e terá unha longitude de 21 quilómetros. Se cambió el circuito, es provisional, intentaremos volver otros años venideros a un circuito al anterior o modificarlo y mejorarlo, pero para que sea seguro, controlable y logísticamente viable el evento, pues es un circuito provisional que es todo al lado del río, Puente de los Tirantes, Puente das Correntes, se bordea el Palacio de Congresos, se va a la universidad y se entra en la Isla de las Esculturas, porque había que intentar estar en un espacio bastante reducido para poder controlarlo, y después se vuelve a hacer hasta la playa fluvial, vuelta, y así serían 2 vueltas. A falta de 2 días para que se peche o prazo de inscripción, a proba conta xa con máis de 200 deportistas. O límite nesta edición estará nos 300 corredores.